E temos aquí agora, neste caso, a Rebeca Stones, que é unha grandísima influencer. Bueno, ela é moitas cousas, ela é escritora, ela é actriz, pero sabedes o que máis é Rebeca Stones? Eu creo que o que máis é moi amiga de Uxía, verdade? A mellor amiga. A mellor amiga de Uxía. Que quede claro, a mellor. Eu, fan absoluta da miña amiga, estou moi nerviosa de vela aquí. É unha artista maravillosa, o deixa claro cada día, a persona máis traballadora que conozco. Creo que as dúas bailades moito tamén, sempre que podedes, facedes vídeos xuntas. Eu bailar non, dende logo que non. Isto cando foi? Isto, bueno, Por favor, por favor, por favor, por favor. Isto é o momento... O meu momento máis humilde da miña vida foi gravar este vídeo na Academia de Uxía. Meu Deus, por favor, borrade isto da vosa memoria xa. Pero sí que quería poñerme serio porque, bueno, a amizade está para celebrar, está para bailar, pero sabemos que Uxía hai 3 anos pasou un momento moi duro na súa vida. Uxía tivo cancro, pasou uno moi mal, bueno, pero ti fuche a primeira persoa a que Uxía lle dixo que superara o cancro, que estaba ben. O recordo con moitísima emoción porque... Perdón. Ela preparou unha sorpresa, unha cartiña. Para min foi un momento dos máis felices da miña vida porque estuvimos xuntas durante toda a enfermidade e ver que estaba curada. En fin, podes darlle un aplauso porque fixestes un vídeo fermosísimo. Mira, ainda lle estaba medrando o peliño a Uxía. Eu creo que esta, sen dúbida, bueno, pois é quizáis a mellor alegría que che poden dar na vida, a mellor noticia. É que, ademais, foi tan inesperado. Foi unha cartiña, eu pensaba que eran unhas entradas para o cine ou eu que sei. E de repente abrina, era unha foto nosa e de repente o texto que estaba curada, pois imagínate a miña reacción, non o cría. Foi unha das mellores noticias da miña vida por non decir a máis importante, a verdade. Pois Rebeca, sabes que iso afortunadamente xa quedou atrás, así que de verdade que grazas por acompañala, por ser tan importante, porque a familia é un puntal, é importantísima nestas circunstancias tan duras. Se sabe o ben, sabedes quen? Sonia, que é a irmá de Uxía, que tamén a temos aquí, que a pobriña hoxe non pode falar porque está moi afónica, verdade? Moito. Vou me poñer aquí contigo, perdona, Sonia. Estás moi afónica, casi non nos podes dicir nada. Moito, non podo falar case nada. Pero só dinos unha cousa, como a biche a Uxía? Eu lle digo un consello que, por favor, disimulara un pouco, pero non pode, de verdad, é que non pode. Pues moitas grazas ás tres por vir e por facer esta tarefa tan importante que é acompañar. Tú quen crees que dos tres te vai valorar agora? Non sei. Todo apunta a que Jaime, verdade? Todo apunta, non pasa nada. Pois Jaime, cando queiras, podes facer a valoración deste baile que fixeron Uxía e Álex.